vou vos contar como colocar unha cabú, que é un fular elástico pero preanudado, de acordo? Máis sinxelo que montar que un fular convencional. O primeiro que temos que facer é identificar por onde o temos que poñer, vale? Así que identificamos a parte baixa do fular, parte baixa lateral, sae un brazo, e parte baixa lateral sae o outro brazo, de acordo? Entón, deste xeito, aquí está a cruz vai vir as miñas costas, e a outra cruz vai quedar colocada diante do meu peito, de acordo? Mirade. Eu prefiro, no caso de bebés recén nacidos, que esta cruz, en lugar de moi abaixo, quede un pouquiño máis arriba, porque a hora de axustar as anillas evitamos que a anilla quede moi pegada adiante, moi pegada ás perniñas do bebé. Outra cousa a ter en conta antes de colocar o bebé é ver como está colocada a tea dentro das anillas. É moi importante que a tea estea ben repartida, e para conseguilo o que facemos é afloxar un pouco e repartila en forma de abanico, vale? De xeito que un extremo quede nun ladiño da anilla e o outro extremo quede no outro lado da anilla, deste xeito, en plan abanico, lixeiramente plisado, pero sobre todo asegurándonos desto que vos digo, que a tela non quede montada, senón que quede ben repartida. Isto vai nos axudar un montón a hora de axustar a cabú. E fago o mesmo do outro lado. Eu podería colocar o bebé directamente como teño a tea, pero que me pasaría? Que é probable que se fose afloxando e a hora de axustalo tamén me resultaría un pouco máis complicado de axustar. Vale, unha vez aquí, procuramos que a cabú non estea nin demasiado floxa, vale? Que non haxa moito oco, tampouco demasiado apretada, porque senón nos resultaría moi difícil colocar o bebé. Mais ou menos que nos caiga como unha prenda de vestir, e que poidamos meter as mans deste xeito. Falamos sempre de bebé recén nacido. Se fora un bebé un pouquiño máis grande, precisaríamos darle un pouquiño máis de cura. Unha vez aquí, baixamos a banda que queda por riba, hai unha banda que vai pegada ao meu corpo e outra banda que queda por riba dela, baixamos esa banda á altura do cóbado. E entón, si, collemos o bebé. Collemos a bebé e imos poñelo dentro da cabú. Traemos un pouquiño a súa cabeza ao meu ombro, vale? Un pouco a barriga, que me quede máis ou menos en paralelo ao meu ombro. Isto que vai facilitar é que eu poida pasar o bebé dun xeito máis sinxelo, a súa perniña, vale? Entón, axudo, fago sitio, mirade deste xeito, toda a tea xunta, e paso un peiño. E deixo que o bebé vaya vindo o centro do meu peito. Aquí nos preferimos que repartades xa a tea por toda a espalda do bebé, do seguinte xeito: un extremo da tea nun xeonllo e o outro extremo da tea no outro xeonllo. Isto é moi importante, de acordo? Unha vez que temos esta banda colocada, facemos o mesmo ca seguinte. Pasamos o pé sempre abre camiño, subimos a banda ao ombro e buscamos o extremo. Fixadevos, hai dous extremos. Un extremo, digamos, interior, que é o primeiro que temos que pasar, e que ven a perna contraria, e un extremo exterior que queda na perna do ladiño que sae. Neste caso, Lala está bastante ben axustada. Por que o sei? Porque lle chego a dar un bico, isto é moi importante, a cabeza do bebé ten que estar á altura dun bico, e se me inclino cara adiante, sepárase un pouquiño do meu peito, pero non demasiado. Para axustar, a cabú ten esta ventaxa, que soamente tirando
destes extremos, deste xeito, eu xa consigo axustar. Aquí tería máis pegadiña a lala, un pouquiño máis alta. Fixadevos na postura das súas pernas. Os vosos bebés recén nacidos non van estar así, senón que o seu xeonllo vai estar pegado ao voso peito e o seu peiño un pouco máis baixo, un pouco máis baixo que o seu culete. Para retirar o bebé da cabú ou de calquera fular elástico, o único que temos que facer é retirar a banda do seu culete. Retiramos unha banda